O concelleiro de Persoal e o alcalde do Carballiño celebraron hoxe unha mesa de produtividade relacionada cos traballadores municipais, tanto no relativo á actividade lineal como a gratificacións. Neste encontro tamén estiveron presentes os representantes sindicais que están presentes na Corporación Municipal. Nada, hoxe temos simplemente unha mesa de productividade. A nosa idea era facer, mesa de productividade, empezar a tratar o tema de emergencias, pero, dixéronnos que o ideal era o tema de emergencias tratalo en mesa aparte. Hoxe simplemente se vai a falar na mesa en esta mesa o tema da productividade, pois aquí do tema dos traballadores do Concello, tanta productividade lineal que se reparte entre todos os traballadores do Concello, como o que é unha productividade ou gratificacións específicas das que ten o Concello pois un pouco a man a repartir entre os traballadores que le estima. Reunirnos, alcalde, concelleiro de Persoal e representantes sindicais de cada un dos sindicatos que están presentes en esta corporación municipal e nada, simplemente tratar ese tema e pouco máis. Tamén hoxe tamén quixeron deixar pechada a data para a mesa de negociación co Servizo Municipal de Emerxencias. Segundo o concelleiro, seguramente non sexa unha mesa única, senón que terán que ter varias sesións para tratar en específico todos os temas pendentes con este colectivo. A vontade do Concello é a de chegar a un acordo no que ambas partes saian gañando. Tamén vamos a falar, incluso hoxe vamos a intentar deixar atado a próxima fecha para o que xa sí sería a mesa de emerxencias cos representantes ou delegados sindicais e pouco máis. Despois xa para as próximas mesas xa vos iremos informando. Posiblemente a de emergencias non sexa unha mesa sola, posiblemente teñamos que facer 2, 3, 4 mesas as que se necesiten, pois, a nosa idea é donde o Concello chegar a un acordo cos sindicatos e como en todas as negociacións, non? Nin todo para ti, nin todo para min, chegar a un acordo donde todos saíamos gañando.